Xa ligaste de suficiente que a entrevista a Emerich, eu non vou a alimentar máis o lío. Como dixen, creo que o importante do concurso eólico é que ganou Galiza. Ganou Galiza, que conseguimos cambiar a historia enerxética deste país, que vai haber un investimento moi importante, superior aos 1.000 millóns de euros nos próximos anos, agora en tempo de crisis. Os proxectos empresariais asociados van a servir para crear máis de 8.000 postos de traballo, e iso é importante. E todas as polémicas restantes non axuda nada. Bueno, eu creo que non houve na vida da autonomía en Galiza un concurso que tivera máis transparencia e que houbera máis seguimento e información respecto del, vamos, e que hasta se sabía onde se sentaban na mesa cada un dos membros do tribunal, non? Bueno, e isto é positivo. Houve un concurso público, transparente, por primeira vez na historia, para acceder á explotación eólica, pois pudo presentarse todos os que quixeron. Había un baremo publicado no Diario Oficial de Galiza, que foi o que a Comisión Técnica aplicou, e, polo tanto, creo que cubrimos moi ben todos os requisitos. O que nos dá a impresión é que o PP neste asunto actúa de bombeiro pirómano, non? Bota a gasoliña, bota o misto, prende o lume e despois dice que hai problemas. Os problemas os está causando, os están causando porque este país, que xa ten moitos problemas de por sí, o último que lle fai falta é que lle creen outro problema añadido. Entón, claro, ir a Galiza a decir que o problema lingüístico que existe en Galiza é que se persigue o castelán e que os que falan castelán neste país están discriminados, é moito decir, é inventarse un problema, porque aquí ese problema non existe, aquí non existe ese problema. Aquí, en todo caso, que existe un problema de normalización do noso propio idioma, o do galego, pero logo non hai un problema de persecución do castelán. Pero se hai que a vida en castelán, os periódicos son en castelán, as radios son en castelán, a televisión galega son en castelán, pero se vivimos en un mundo en castelán, francamente resulta penoso, non? Cunha forza política galega, mesmo en boca dunha persoa como a que acabas de comentar, voceiro parlamentario do Partido Popular, un galego falante de Ribeira, diga cousas así, non? Como que tiven que escoitar este fin de semana a esa muller que é responsable dun partido político que ven desde Madrid a darnos aquí leccións de lingüística, e que dixo, nin máis nin menos, que o galego, a utilización do galego era o causante do fracaso escolar en Galiza. Non sei, fai anos nos decían que éramos paduanos por falar en galego, que éramos atrasados por falar en galego. Eu pensei que eso xa estaba superado. Pois non. Ora, o atraso escolar tamén é por culpa do galego. O galego ten culpa de todo. O galego que non lle fixo daño a ninguén nunca, que nunca invadiu nada, que nunca provocou ningún conflito, resulta que agora é o causante de todo. É un desprecio hacia o país, hacia os señais de identidade, un exercicio de complexo inaudito que a min, desde logo, entristece. Como ben sabes, hai 4 provincias e tiñamos 5 conselleiros. Algún non podía ir de cabeza de lista. E despois o proceso de conformación das candidaturas no BNG é un proceso de participación dende a base, na que cada asamblea comarcal fai propostas e en base a eso pois se ultima e se estruturan as candidaturas, e finalmente o resultado é o que é. Eso en ningún caso é unha emenda á labor feita pola Consellería de Cultura, que eu creo que fixo unha labor meritoria e moi positiva, e que ademais é unha persoa que sin duda poderá prestar o seu traballo e a súa colaboración, como sempre fixo con nacionalismo, por certo, e a poderá prestar noutros ámbitos ca mesma prestancia e ca mesma eficacia que ten feito ata agora. E temos xa, porque sempre defendeu o nacionalismo, temos a forza política transformadora, unha forza política con un proxecto interclasista, dirixido á maioría social, un proxecto antiimperialista. Ese é o proxecto do nacionalismo contemporáneo e ese é o que ten que ser sempre. E hoxe o BNG ten que ser o punto de encontro dos nacionalistas, dos galeguistas, dos progresistas deste país que queren colocar a Galiza por diante de calquera outra. Primeiro, o Partido Popular non vai a gobernar. Segundo, o Partido Socialista vai sacar unha representación similar á que xa ten.
E terceiro, o BNG vai experimentar un ascenso moi importante. Non nos pomos límites ao noso ascenso. Creo que vai ser un ascenso importante, pero logo non lle quero por límites.